Vale. Bueno, domingo, vale, especial sobre industria. A verdade é que este especial, bueno, a min vai me gustar moito facelo. Parte, bueno, é unha forma, vale, de elaborar pois esa tesis, vale, por así decirlo, ese modelo económico que simplemente pois mira os problemas da realidade e o que tende precisamente crear un sistema económico que non xenere desigualdade, vale? Senón que todo máis ben todo o contrario, que xenere pois non cree clases, vale? Non hai unha separación de clases como ven sendo agora o empresario e o operario, etcétera, etcétera, vale? Vamos a mirar unha serie de vídeos ilustrativos que nos van a poñer pois no foco de como empezou a revolución industrial, vale? Pero foi precisamente como naceu o capitalismo e como se fundamenta e precisamente onde crea esa desigualdade, vale? Mentras nos principios pois os estados creábanse para crear unha comunidade e sobrevivir todos nela, que a ninguén lle faltara de nada, pois ahora mesmo a realidade é totalmente distinta, vale? Non sei se consigo. Pois agora a realidade é distinta, non é pois como era antes, vale? Agora o que se fai é simplemente pois que uns poucos teñen a gran cantidade do poder industrial, fixéronse coa maior parte das empresas gracias a crear unha industria, vale, unha automatización e a crear pois bueno, unha forma de, como se dice, de un modelo económico, vale, que se basea precisamente en dúas clases, o explotado, vale, máis o explotador, o que ven sendo o esclavista e o esclavo, vale, esa é a gran diferenza. Despois de todo eso, pois obviamente para manter este modelo e que se siga sostendo entre eles, pois teñen que crear pois toda esta farsa, vale, de mentiras, tanto dende a política como dende todos os lados, vale, modelos capitalistas, modelos industriais que se basan modelos capitalistas, modelos industriais que se basan pois na explotación, vale, na explotación da clase obreira, creando así unha clase obreira que o empresario necesita sempre unha clase obreira, máis esa clase social que é o propio empresario que vive totalmente despreocupado dos problemas reais da clase obreira, que prácticamente chega a fin de mes e pouco máis, vale? Isto está chegando a uns límites e iso ven precisamente por este auge de políticas de extrema dereita e non querer facer nada, non querer frealo dende o socialismo, dende xa non digo comunismo, non, pero dende o socialismo sí, porque hai partidos que, por exemplo, eles mesmos chamanse socialistas e non o demostran de cara ás políticas que levan a cabo, vale? As políticas que levan a cabo sempre son tendo en conta este modelo productivo que é clasista e que obviamente pois despraza unha gran parte da sociedade. Vamos a ver un vídeo vai constar de dous vídeos, vale? O máis completo vai ser o primeiro, que son 7 minutos, pero nos vai a poñer en forma sobre o modelo da revolución industrial, vale? Que pasa? Que obviamente non está enfocado dende o punto de vista do anticapitalismo, vale? Vamos a mirar precisamente, nos vamos a basar sobre todo neste movimento que estamos mirando en Argentina, que están a facer e me parece un movimento moi claro, aparte están definindo moi claramente que é o anticapitalismo e como traballa e precisamente cales son os seus valores e precisamente pois vamos a mirar como xurde precisamente desa como se dice, desigualdade social que crea, vale? Vamos a ver o primeiro e despois seguimos, vale? ¿Cuándo tiene lugar? En el periodo que va de 1780 a 1840. ¿Dónde tiene lugar? En Inglaterra, para después extenderse a Europa y a los Estados Unidos. ¿Por qué fue una revolución? ¿En qué consistió? Desde el Neolítico, esto es, 10.000 años antes del siglo XVIII, la humanidad no había experimentado una serie de transformaciones tan importantes en cuanto a su economía, su productividad, aparición de nuevas tecnologías que conllevó a una transformación profunda de la sociedad. En el Neolítico se aprendió a plantar, aparece la agricultura, domesticar a los animales, apareció la ganadería. Las sociedades ya no necesitan ser nómadas para subsistir, por lo que el hombre se hace sedentario y recolector, pudiendo almacenar el excedente. Surge un nuevo modelo de organización social con la aparición de ciudades
y de nuevas civilizaciones. Con la revolución industrial se va a vivir otro salto cualitativo en la forma de vivir. Se va a pasar de un sistema rural de producción manual, basado en la agricultura, a un sistema de producción industrial en las ciudades. Vamos a desgranar cómo van apareciendo estos cambios. Nos situamos en la segunda mitad del siglo XVIII. En Inglaterra, las 13 colonias británicas en América acaban de independizarse, hecho que marca el inicio de la edad contemporánea. Es la época de las revoluciones liberales y el derrocamiento del antiguo régimen. Desaparece el poder absoluto del monarca. Los súbditos se convierten en ciudadanos que van a poder tomar decisiones sobre su propio destino. Desaparece la brecha social entre los privilegiados y el pueblo llano, con el surgimiento de una nueva clase social, la burguesía, una clase revolucionaria enfrentada a los estamentos de los privilegiados. ¿Por qué la revolución industrial comienza en Inglaterra? En Inglaterra se había instaurado 100 años antes el sistema parlamentario, definido ideológicamente por el liberalismo de John Locke, basado en la división de poderes, la economía de mercado y la libertad individual. Este modelo fue copiado después por Estados Unidos, Francia, España y es el modelo que se usa hoy en día en casi todos los países democráticos. Este sistema presta un nivel de seguridad jurídica que proporcionaba suficientes garantías para el empresario privado. Ello sumado a una mentalidad protestante más abierta que en otros países del sur de Europa, un periodo de paz dentro de Gran Bretaña, un buen sistema bancario, cierto equilibrio monetario y la ausencia de inflación hacen que se den las condiciones para que aparezca el capitalismo. Y con ello, la revolución de la industria. Inglaterra también tenía una posición geoestratégica privilegiada, poseía una gran flota naval que dominaba los mares, controlaba, entre otros, los territorios del subcontinente indio, fuente importante de materias primas para su industria, como el algodón que alimentaba la industria textil. El proletariado. Con el nacimiento de la burguesía nace también el proletariado, los trabajadores o clase obrera que carece de propiedades y medios de producción, por lo que, para subsistir, se ve obligada a arrendar sus fuerzas de trabajo a la burguesía propietaria de los medios de producción. Las condiciones laborales de los trabajadores eran todavía muy precarias, con largas jornadas de trabajo y malas condiciones sanitarias. Pese a esto, supusieron un gran avance respecto a épocas anteriores. Hubo un éxodo del campo a las ciudades. Las grandes ciudades mejoraron su alcantarillado y mejoraron las condiciones de salubridad. Se redujeron las epidemias y Edward Jenner descubrió la primera vacuna contra la viruela. Se redujo la mortalidad infantil. La consecuencia fue una gran explosión demográfica. En un siglo se triplicó la población del país. Aumentó la esperanza de vida de los 35 a los 50. El capitalismo trajo progreso y el salario medio en Inglaterra se duplicó. Los precios bajaron y mejoró sustancialmente la calidad de vida. Aunque el nivel de vida mejoró en el cómputo general, los grandes beneficiarios fueron los burgueses, que pasan de ser una clase social revolucionaria a una clase acomodada. La burguesía, cuya situación de privilegio social se basa fundamentalmente en la fortuna, desplaza definitivamente a la aristocracia terrateniente, cuyos privilegios estaban en su origen o en sus vínculos de sangre. Pero el nivel de vida de la clase obrera todavía tendría un amplio margen de mejora, y si no, que se lo digan a Karl Marx. ¿Cuál fue el principal avance tecnológico de la revolución industrial? La máquina de vapor fue un invento que perfeccionó el ingeniero escocés James Watt. La máquina de vapor consiste en un motor de combustión externa que transforma la energía térmica de una cantidad de agua en energía mecánica. Por la flecha roja a la izquierda entra el vapor de agua calentado por una caldera de carbón cerrada herméticamente. Se genera vapor de agua, lo cual produce la expansión del volumen de un cilindro empujando un pistón. Mediante un mecanismo de biela manivela, el movimiento lineal alternativo del pistón del cilindro se transforma en un movimiento de rotación que acciona una rueda. ¿Qué aplicaciones tuvo la máquina de vapor? La introducción de la máquina de vapor en las distintas industrias fue el paso definitivo en el éxito de la revolución industrial, pues su uso significó un aumento espectacular de la capacidad de producción. Al elevar la capacidad de producción, se disminuye el tiempo de fabricación de los productos, dando paso a la producción en serie. Se simplifican tareas complejas en varias operaciones simples que pueda realizar cualquier obrero sin necesidad de que sea mano de obra cualificada, y de este modo bajar costos en producción y elevar la cantidad de unidades producidas. Los modelos anteriores de máquinas de vapor a los de Watt se habían usado para el bombeo de agua. La máquina de Watt introducía el movimiento rotatorio, por lo que se pudo usar para suministrar energía motriz a otras máquinas, como un molino harinero, un martillo de forja
para elevar carretillas con mineral en las minas mediante raíles metálicos o para la floreciente industria textil del algodón. Pronto se realizaron los primeros experimentos para aplicar el vapor al transporte terrestre. George Stephenson, que comenzó experimentando con el transporte de grandes cargas en las minas de carbón, puso a punto su primera locomotora. La construcción del ferrocarril de Liverpool a Manchester en 1829 consolidó su fama para siempre. El ferrocarril permitía transportar materias pesadas a 40 km por hora, una velocidad antes impensable, acortando extraordinariamente el tiempo de los desplazamientos y permitiendo vertebrar el comercio interior, escasamente desarrollado hasta entonces. El volumen de los intercambios se multiplicó. También se aplicó el vapor en otro ámbito de la industria del transporte, la navegación fluvial y marítima, con la invención de los barcos de vapor. Otro avance digno de mención fue el alumbrado público de gas. Las ciudades se convirtieron en lugares más seguros para viajar. Al instalar lámparas de gas en las calles, se redujeron las tasas de delincuencia. Al final de la revolución industrial, las ciudades se habían transformado. La población de Inglaterra se había triplicado. Las ciudades de Birmingham y Manchester prosperaban como ciudades textiles. Ruedas mecánicas tejían su tela y sus chimeneas echaban humo sin parar. Aparecieron ferrocarriles modificando y vertebrando el trazado de las ciudades. Y en los muelles, barcos de vapor. La vida cobró nueva animación. De una nación que labraba el campo, Inglaterra de pronto se había convertido en la primera nación industrial del mundo. Pero todo esto solo es el principio, pues a partir de 1850 entramos en la segunda fase de la revolución, conocida como la Segunda Revolución Industrial. ¿Quieres ser miembro del canal? Al lado del botón de suscripción hay un botón. Estaban en su origen o en sus vínculos de sangre. Pero el nivel de vida de la clase obrera todavía tendría un amplio margen de mejora. Y si no, que se lo digan a Karl Marx. ¿Cuál fue el principal avance tecnológico de la revolución industrial? Hasta ahora que miramos foi precisamente como se desenvolveu a industria, vale? Como naceu precisamente como había unha clase social unha clase revolucionaria que era a burguesía que ao final acabou acomodándose con este modelo, vale? Beneficioulle porque xa tiña pois unha posición social bastante alta e con isto pois obviamente ao final acabou desenvolvendo, desarrollando e apoiándose. Como podemos ver aquí créanse as clases, vale? As clases que coñecemos como tal a día 12. Así como en Estados Unidos utilizaron a revolución industrial precisamente para desfacerse do esclavismo, vale? Pois tamén o que acabaron facendo foi precisamente eso, vale? Ese cambio de clases, esa creación de clases. Por lo tanto, hai algo moi injusto en todo isto, en todo este desarrollo, e podemos ver que isto forma parte da historia da humanidade, vale? Os propios empresarios, os propios, os que conforman ese grupo de empresarios acomodados na clase obreira, nos damos conta que tal como analizábamos pois esa parte que nos pertence de todo ese coñecemento humán que acabou que compón pois todo o gran coñecemento da inteligencia artificial, pois tamén nos pertence unha gran parte desa riqueza que lle foi roubada á clase traballadora, vale? Porque obviamente todo isto, tal como está ahora, construíuse única e exclusivamente e gracias a clase traballadora, vale? Foi o que levantou, o que fixo todo este traballo. O único que cambia aquí, precisamente por o que foi o modelo tan apoiado, precisamente miramos que nace o capitalismo, a revolución industrial, foi precisamente que o que cambia aquí é que a terra pertencelle a alguén e os que traballan aí traballan para ese alguén, vale? Ese alguén pois decide que cobra ou que vai cobrar. De feito, no seguinte vídeo fa un comentario que me parece unha falta de respeto, pero porque obviamente non o miran dende o punto de vista que o hai que mirar, vale? O punto de vista que o hai que mirar, eles din que o empresario dalle o traballador a súa parte correspondente do traballo feito, vale? Do traballo producido, e non é así absolutamente para nada, vale? Porque obviamente non se podría levantar todo isto se non fora por eso. O único que fai pois o modelo capitalista e a industria é aproveitarse desa desigualdade, vale? Simplemente estamos analizando isto, porque ahora vamos a intercambialo por ese modelo que propoño eu, que se basa sobre todo no traballo autónomo, vale? Que deixa un pouco de lado pois a industria, aínda que tampouco imposibilita a existencia desta, vale? Aínda que a dificulta bastante, porque obviamente a clase obreira
pois vai ter moitísimas máis posibilidades de poder emprender un propio negocio, vale? Crear máis barrio, por así decirlo, máis que haya unha cultura, que haya pois unha artesanía propia de cada zona, vale? Que se base precisamente que este desenvolta precisamente pola xente de que traballa, que ten pois os seus propios negocios locais en cada zona, vale? Ese ven sendo pois o gran cambio, que obviamente pasan de ser clase obreira a ter un propio negocio e obviamente pois a traballar en toda esa expansión. Despois habría que ver, de feito non estou totalmente en contra, de limitar a capacidade de expansión de cada unha a nivel senón de traballar, aínda que todo isto, que o modelo económico capitalista basease sobre todo ahora mismo, pois tanto na explotación, entendo por que está así, basease sobre todo na explotación, vale? Precisamente en cada vez abaratar máis costes de produción, máis beneficios pros de arriba, a clase obreira cada vez pois ten que facer máis rápido o traballo, e non hai absolutamente ningún tipo de recompensa. A clase obreira, se nos damos conta, pois foi cada vez producindo máis e máis e máis e máis as empresas. Hai xente que traballa para empresas que cobraban miles de millóns ao ano, vale, de beneficios, e obviamente isto non se ve repercutido nunca na clase obreira. A clase obreira, pois, como se lle pertencese solo todo isto, vale? Por lo tanto, o propio sistema capitalista, o propio sistema industrial é unha falta de respeto xa solo a existencia da clase obreira, vale? Porque a clase obreira necesita vivir tamén, e precisamente o sistema capitalista imponlle un modelo no que o obriga, vale, a clase obreira a ter que ir a traballar sí ou sí para poder existir, vale, para poder ter un teito, unha vivenda, para poder ter pois unha serie de cousas, vale, para poder ter pois unha serie de cousas, o sea, de beneficios. Vale, vamos a mirar ahora que é ser anticapitalista, vale? Da man precisamente pois dunha anticapitalista que levamos tanto tempo, o sea, que levamos as semanas pois falando dela, vale? Precisamente dende esa entrevista que lle fixeron, vale? Non, sinceramente, pois non encontro, me parece bastante apropiado colocar o seu modelo, porque precisamente é unha persoa que está levando a cabo a súa carreira de filosofía e vai poder definir perfectamente o anticapitalismo, vale? Sobre todo, pois que conforma bueno, eso, vamos a mirar o vídeo precisamente para ver que é ser anticapitalista, vale? Pon obviamente patas arriba este modelo da revolución industrial que nos intentan vender, vale? E obviamente o modelo industrial non é posible cunha sociedade totalmente culta e informada, vale? Educada e que ten consciencia de si mesmo e do que vale o seu traballo. Non é posible, pois, este modelo no que estamos a existir tan clasista, vale? Se obviamente a clase traballadora pois está totalmente informada, e como non é así, pois obviamente o que temos que facer é conformarnos e seguir vivindo así, porque vamos a ver moitísima clase traballadora preocupada porque pode irse a empresa a merda cando a empresa nunca se vai a ir a merda, sobre todo pensar que o empresario nunca lle vai faltar de nada, vale? Por lo tanto, é todo o contrario, de miles de millóns de beneficios que pode xenerar o ano unha empresa, pois obviamente hai que mirar todo o contrario, vale? Hai que mirar que precisamente moitos deses miles de millóns pertencenlle precisamente á clase obreira, que simplemente ve pois o seu traballo non valorado como en realidad merecen, vale? Moi por encima do que pense pois moitísima xente. Vamos a mirar o vídeo. Así es, anticapitalista y defensora de la universidad pública. Che, Viole, diste cátedra con Feynman. Gracias. Y viste, hasta Feynman se dio cuenta que el anticapitalismo pisa fuerte en la juventud. Y para que se entienda, ¿por qué ser anticapitalista? Porque el capitalismo es un sistema de explotación y desigualdad, donde se produce al servicio de la ganancia y en el camino se destruyen las vidas de los trabajadores y al medio ambiente. En el capitalismo, el 1% de la población concentra en sus manos la gran propiedad. Los campos, los bancos, la industria, los jets privados, y el resto, el 99%, vivimos para trabajar. No puede ser que una pequeña minoría se enriquezca a costa de los esfuerzos de las grandes mayorías y que los trabajadores no seamos más que mercancías que se pueden usar y luego desechar cuando al patrón ya no le sirven. ¿Y qué postura política tienen los anticapitalistas ante la actualidad? Los anticapitalistas somos el opuesto de la extrema derecha.
que expresa el capitalismo en su esencia, en su forma más voraz, que quiere hacernos vivir en una distopía hecha realidad, quitándonos todos nuestros derechos. Los anticapitalistas impulsamos la lucha en las calles contra los Milei, los Trump y los Bolsonaro. Nosotros queremos un cambio de fondo en la sociedad y que esto se dé en todo el mundo. Por eso es que también no nos conformamos con migajas y no aceptamos que nos digan que un cambio verdadero es imposible. ¿Quiénes son los famosos anticapitalistas? En el mundo cada vez somos más. Somos la juventud que defiende el medio ambiente, como hace Greta Thunberg, la que protesta contra los billonarios y sus lujos obscenos, como hacen los jóvenes en Estados Unidos. Los que protestamos en contra del genocidio al pueblo palestino e impulsamos la solidaridad internacional, como hacen los trabajadores y los jóvenes con las huelgas generales en Italia. Somos la juventud trabajadora que se organiza contra la precarización laboral, como hacen los repartidores de Citarrepa. Somos parte del movimiento feminista y también de la juventud que defiende la universidad pública. ¿Y en Argentina? Nos organizamos con el Ya Basta, la agrupación más importante de la juventud de izquierda, la que organiza los campamentos anticapitalistas y que tiene como referente a Manuela Castañeira, la presidenta del anticapitalismo. Y si vos te sentís identificado con estas ideas, tenés que venir al plenario abierto del Ya Basta, la izquierda en filo, la juventud anticapitalista. Este miércoles 17 a las 18 horas en la Facultad de Filosofía y Letras. ¿Vos sos una de las famosas anticapitalistas? Así es, anticapitalista y defensora del... Vale, pues queda ben claro, vale. Obviamente demóstrase dende un primeiro momento que o propio sistema capitalista non pode existir sen o sistema industrial, vale? Porque obviamente é aí onde se fundamentan pois esas diferencias de clases, e sobre todo a industria que o que fai é precisamente enriquecer brutamente o propio empresario que se cree dono de todo independientemente, porque eso é no que se basa o sistema capitalista. Precisamente por eso, pois obviamente hai tanto burgués, tanto millonario, vale, interesado no propio sistema capitalista, porque só foi posible a súa riqueza gracias a esa desigualdade que crearon, vale? Pero esa desigualdade podemos ver que tamén a siguen fundamentando pois no sur global, vale? Siguen pensando, de feito, aínda leía unha noticia hoxe onde calificaba unha nación, Donald Trump, non sei a conto de que resultados electorais, pois calificaba a súa nación como tercer mundo, vale? Como se o tercer mundo fose algo malo, como se ser un tercermundista pois implicase ser outra clase, vale? Cando a realidade di moito máis do primer mundo, vale? Que precisamente non se queiran involucrar, non queiran ver a realidade que lle estamos a facer pagar ao sur global precisamente para nos ter un modelo de vida moito máis cómodo. Eso di moito máis do norte global, vale? Que se despreocupa absolutamente de toda a responsabilidade que ten precisamente por ostentar tal cargo e que dende esta posición o que hai que facer é aproveitala para xenerar un mundo igualitario, vale? Que a ninguén lle falte de nada, moito menos unha vivenda de comer, etcétera, etcétera, vale? E obviamente pois dignidade e igualdade de clases, vale? Precisamente de aí, pois do anticapitalismo, do comunismo, vale? Nace esa loita de clases que se basea precisamente en intentar, vale, eliminar esa diferencia de clases, que obviamente mentras mirábamos que Karl Marx non despreciaba del todo o sistema industrial, senón que o que facía era facelo de outra forma, vale? Lo que propoñía era precisamente pois que o propio empleado tivese como unha parte, vale, fose como unha especie de socio desa empresa e obviamente lle pertencese pois unha gran parte dese beneficio que se leva a empresa ao ano, vale? Obviamente pois o sistema capitalista, o sistema industrial como está estipulado, rexeitou por completo esa idea, vale? Nós o que propoñemos é outro modelo, pero antes de falar do modelo que propoñemos aquí, vamos a mirar o seguinte vídeo, vale? Un vídeo de 4 minutos que simplemente é para ilustrarnos de como foi a segunda revolución industrial, vale? Que é no momento nos que nos topamos agora, precisamente pois non ter en conta pois todas esas aclaracións que poden
levar a cabo que refutan un pouco a esa idea do empresario de creer que ten a propiedade ou de creer que lle está pagando que lle está dando un pago xusto ao seu empleado cando non é así. E cando podemos mirar que non está demostrado, vale? Pero tanto ten responsabilidade aí o empresario, ética, vale? Unha responsabilidade ética que ten o empresario precisamente cara ao seu traballador, porque sabe perfectamente que o traballo non se faría se non fora por o traballador, pero o que fai é precisamente basarse en que cando como a clase obreira ten a necesidade, porque vive o día prácticamente, porque vive nunhas condicións na que non é posible, pois se tes familia, se tes calquer tipo de gastos, pois crear unha riqueza máis alá para poder escapar de ser clase obreira, pois o que fai é que se aproveita, vale, desa necesidade. É unha especie de chantaxe, vale? De chantaxe económico. Se non queres traballar, pois obviamente non vas a ter tal. Por lo tanto, ou aceptas as condicións que se te impoñen, ou senón, pois vas a ter ese o chantaxe que fai o capitalismo e o sistema neoliberal como está estipulado ahora, vale? Vamos a ver o seguinte vídeo, vale? O que nos fai explicación da revolución industrial e pasamos a formular e a dar forma a ese modelo que propoño eu ese modelo económico, vale? Que obviamente, pois, como a clase capitalista non quere pois o modelo industrial non quere ter en conta as necesidades básicas da clase traballadora, o que se fai é darlle a clase traballadora o que merece por outro lado, ¿vale? Vamos a mirar o segundo vídeo e seguimos. Clases particulares en Ávila por Miguel Fernández Collado. Hola a todos y bienvenidos al canal. Hoy vamos a ver la asignatura de Historia. Y por cierto, si no estás suscrito, suscríbete. El tema de hoy es muy interesante. Es el tema de la segunda revolución industrial. Así que pones atención, que empezamos. La segunda revolución industrial se desarrolló a partir del año 1870. Vamos a empezar con las nuevas fuentes de energía e industrias. Primero, con la energía, en la que encontramos la electricidad. Se aplicó a la industria para mover las máquinas y posibilitó la aparición de nuevos medios de transporte, como el ferrocarril eléctrico, el metro o el tranvía, y también de comunicación, el teléfono, la radio o el cinematógrafo. Pasemos ahora a ver el petróleo. En 1859 se perforaron los primeros pozos de extracción. De esta manera, adquirió gran importancia con la invención del motor de explosión, aplicado a los automóviles. Vayamos ahora a la industria. La industria textil perdió su liderazgo en favor del sector siderúrgico y de las industrias químicas y eléctricas. Empecemos con la industria siderúrgica. La invención del convertidor de Bessemer, capaz de producir grandes cantidades de acero a bajo precio, dio un gran impulso a la producción siderúrgica. Pasemos ahora a la industria química. Se usaron nuevas materias primas, como el petróleo o el caucho, para fabricar nuevos productos como artículos farmacéuticos, productos sintéticos como la goma o colorantes artificiales, y la dinamita. Y por último, pasemos a la industria eléctrica. La producción y distribución de la electricidad dio lugar a su desarrollo. Las nuevas industrias crecieron sobre todo en Estados Unidos y Alemania. Vayamos ahora a ver la gran empresa y la banca moderna. Al inicio de la revolución industrial, la mayoría de las empresas eran pequeñas y pertenecían a una sola persona o familia. La empresa familiar tuvo dificultades para comprar nuevas máquinas y contratar a obreros con los beneficios que obtenía. Por eso se crearon las sociedades anónimas. En ellas, el capital de la empresa se fracciona en participaciones o acciones, que se negocian en la bolsa y quien las adquiere pasa a ser socio de la misma. Los bancos se convirtieron en un elemento muy importante. Prestaban dinero a las empresas y pasaron a ser intermediarios entre los particulares y las empresas. Los clientes guardaban sus ahorros en el banco y el banco los invertía en la industria y otros negocios. Debido a este modo, nació el capitalismo financiero. Pasemos al último apartado, los sistemas de producción novedosos. A finales del siglo XX se aplicaron nuevos sistemas para aumentar la producción. El ingeniero Frederick Taylor creó el Taylorismo. El proceso de producción se dividía en pequeñas tareas, cuya duración se cronometraba.
Cada obrero se especializaba en una tarea y recibía un salario proporcional a la labor realizada. El empresario Henry Ford empleó en sus fábricas de automóviles el trabajo en cadena. Los productos pasaban de un operario a otro a través de una cadena de montaje. Así se evitaban los tiempos muertos entre unas tareas y otras, y aumentaba el número de productos que elaboraba cada operario. Además, aplicó la producción en serie, es decir, la fabricación de un producto, automóviles en su caso, en grandes cantidades a partir de diversas piezas iguales diseñadas industrialmente. De este modo, abarató los precios. La necesidad de realizar grandes inversiones y el deseo de controlar los mercados hizo que se produjeran fusiones y acuerdos entre empresas. Así surgieron distintas formas de concentración empresarial, como las que vamos a ver ahora. Cártel es una asociación de empresas dedicadas a la misma rama de actividad, que llegan a acuerdos para controlar la producción y la distribución, fijar los precios y compartir beneficios. Holding es un conjunto de empresas controladas por una de ellas, que es la propietaria de la mayor parte de sus acciones. Y por último, el Trust es una agrupación voluntaria de diferentes empresas para cubrir todas las fases de la producción de un artículo, con el fin de dominar el mercado al eliminar la competencia. Espero que os haya gustado el tema de hoy, podéis ya descansar y sacar un 10, y os dejo por aquí una lista de reproducción con todos los temas de historia. Suscríbete y sígueme en mis redes sociales. Nos vemos mañana. Chao, chao, bacalao. Vale. Como podemos ver, ao final pois acabou desarrollándose ese modelo productivo que desbancaba por completo a calquer negocio local que intentara competir con eso, a calquer negocio propio. Xa solo pola produción en masa, pola compra, vale, no día de hoxe, podemos ver como é imposible casi competir a nivel local, a nivel negocio local, pois con calquer empresa que obviamente produzca en masa, etcétera, etcétera, vale. Esto ven sendo precisamente por esta gran estafa, vale, que nos fixeron, e obviamente o que fixo foi colocar arriba pois a uns poucos que o que tenen a seguir construindo todo como está construído e a deixar pois unha clase obreira que obviamente pois en teoría disfruta de todo isto que xeneraron algúns, vale? O modelo que se propón aquí é precisamente dar axudas, vale? Tanto os pequenos autónomos, o sea, os autónomos como os pequenos empresarios, vale, pequenas empresas que obviamente traballen pois que sexa a nivel empresa, pero nunha pequena zona, vale, que obviamente non sexan pois multinacionais ou que sexan pois tan grandes, senón que se trata de priorizar que cada persoa pois poida ter ou desempeñar un negocio propio. Ese negocio propio pois pode ter pois unha gran cantidade de asalariados tamén, vale, creando así unha igualdade, pero a modo de socios tamén, non formar parte xa socios desta empresa, que obviamente había que impoñer o modelo que dicía Karl Marx, aínda que eu no primeiro boceto do libro o vou a desarrollar moito máis no segundo, vale, hai dúas cousas a ter en claro a hora de pagar aquí un salario a alguén de clase traballadora, precisamente para ter en conta pois todo isto, vale. E obviamente isto é o que hai que ter. Moita xente, pois obviamente o que pasa é que nacemos neste modelo o fixeron sen pedir permiso, como a quen di, tomaron a decisión pois os de arriba, vale, influenciados pois obviamente polos burgueses daquela época, e obviamente se beneficiaron e crearon unhas carreras sociais. Por lo tanto, a burguesía olvidouse por o que estaba loitando e o que fixo foi acomodarse na clase traballadora e seguir así pois ese modelo, vale, xa non tiñan a clase burguesa, xa non tiña absolutamente nada polo que loitar, despreocupouse da clase obreira e creando así unha clase de desigualdade, vale, se xa eles loitaban por unha desigualdade que había, pois obviamente se creas unha clase por debaixo de esa, pois obviamente vai estar moito máis desigual, vale. Isto é o que non quere ver pois o goberno ou as empresas e a normalidade, vale, que nos venden dende os medios e dende as institucións, vale, que obviamente non existe desigualdade, que vamos moi ben e que este é o modelo que hai que seguir, pero podemos ver como o modelo que hai que seguir non ten en conta esta desigualdade de clases, vale, por lo tanto sempre vai existir unha desigualdade de clases e obviamente a clase traballadora pois según as institucións, según os medios, pois isto é o que merece, está ben repercutido isto, o salario mínimo está
1.200 euros, non chega para pagar un alquiler e para comer, obviamente isto é o que lle importa a eles a clase obreira. O Partido Socialista, por exemplo, o Obreiro Español, que é o segundo que conforma o bipartidismo, pois pensa e di, está cansado de dicir, pois que obviamente os datos sobre a economía da nosa zona, pois que van ben, pero obviamente van ben dentro deste modelo que se senta en riba da clase traballadora, da clase obreira, e que o que fai é acumular riqueza nuns poucos, vale? Creando así pois esa pobreza nas clases máis baixas. Esta é a principal base do capitalismo ou do modelo industrial, vale? Esta é a realidade que vive a clase traballadora no noso día a día, e podemos ver como hai pois 5.000 organizacións, vale, que se dedican precisamente a visibilizar esta desigualdade e este clasismo no que vivimos. Que pasa? Que obviamente pois dende as institucións tamén existe unha serie de métodos, vale, un discurso pois que está totalmente comprado, que vai en contra, o sea, que sempre vai a favor tanto do capitalismo como do modelo industrial, e que non quere para nada pois desfacer este modelo, vale? Porque obviamente a eles vailles ben, a clase política é unha clase acomodada tamén, vale? É unha clase que se creou no seu momento, e que obviamente pois os empresarios, en vez de falar directamente pois cos empleados, que son os que lle pagan o salario, son os que producen as súas empresas, falan directamente cos políticos, e o que fan é crear pois esta clase, vale? Obviamente pois o que hai que facer é colocar alguén aí que facilite moitísimo máis e dé moitísimo máis facilidade aos pequenos autónomos, o sea, aos autónomos e pequenas empresas, vale? Por que? Porque creamos un negocio local, creamos que cada persoa pois teña a capacidade de non ter ningún tipo de xefe por arriba, por así decirlo, ningún tipo de empresario que se esté levando a gran maior parte de ese diñeiro que el produce, vale? E sempre o que vai producir vai ser para el, canto máis produza, canto máis innovación, canto máis campañas faga precisamente para intentar vender máis, para intentar, etcétera, etcétera, vale? Todo o que surda pois dentro de calquer negocio que faga pois que poida traballar un pouquiño máis e gañar máis cartos, ou se lle vale para vivir, pero que ele elixiu, que pode ser pasar moito máis tempo coa súa familia e con facer 4 horas ao día de traballo no seu propio negocio, vale para simplemente poder abrir 4 horas e seguir vivindo a súa vida, disfrutando da súa familia, e ter máis tempo para vivir que para traballar. É así, se nos fixamos, o sistema económico como está pensado agora, está pensado precisamente para surtir, vale, as necesidades dun cliente. Unha empresa abre pois de tal horario, porque obviamente hai que ter un horario aberto pro cliente. Obviamente, pois se un cliente pois quere vir a comprar algo a teu negocio está cerrado, pois é como que se mira sempre por el, vale? Pero que pasa co propio empresario? Bueno, pois aí é onde hai que empezar a xogar pois con distintos horarios, con máis persoal, ou simplemente pois se vale así, pois o propio dono do local o que ten que valorar eso, vale? Se lle compensa vir 4 horas, etcétera, etcétera. Pero non pensar nunca nese sistema de produción constante e de estar sempre sirvindo pois o propio cliente, etcétera, etcétera, a hora de dar pois un bo servizo, vale? A este cliente e o seguir funcionando sempre, producindo, etcétera, etcétera, vale? Ese é o modelo industrial que se basa sempre en xenerar máis cartos, e este modelo que pretende crear unha clase pois que se dedique máis a vivir, a buscar un porqué, vale? A buscar un obxectivo, a cumplilo, vale? E a vivir pois como a él quere elixir, que obviamente a estar dando un servizo infinitamente polo simple feito de intentar xenerar cartos por xenerar cartos, que este é o modelo actual. Vamos a traballar todos os días a un traballo que non nos gusta, 8 horas a modo de clase traballadora, precisamente para xenerar cartos. Por lo tanto, eses cartos son para xenerar e para pagar deudas e para pagar cousas, ou moitas veces simplemente para poder chegar a fin de mes nun teito e poder comer. Por lo tanto, estamos chegando a un punto
obviamente isto é unha vergoña. E non só eso, senón que, por exemplo, en España ao largo do mundo podemos ver ese incremento dos discursos de odio, dos discursos da extrema dereita, e podemos ver como están gañando moito territorio, vale? Nas eleccións propias de aquí podemos ver como esta coalición de dereitas extrema dereita, que ao final a dereita acaba comprándolle este marco, vale, de violencia a extrema dereita, pois acaban conformando goberno, se sigue as cousas así. Por tanto, a xente lesos de inconformarse e de querer cambiar as cousas e deste modelo, vale, que o único que crea son desigualdades de clase, vale, clases, é todo o contrario, porque precisamente a extrema dereita o que fai é fomentar moito máis crudo este sistema capitalista, como podemos ver que está facendo Estados Unidos, vale? O que está levando a cabo Estados Unidos é unha vergoña pro dereito internacional, pros dereitos humanos e para moitísima xente. El o que está facendo é precisamente pois seguir que este modelo siga unha e outra vez e siga sempre sen cambiar nada, vale? De feito, moito máis bruto, o empresario ten o control, o que ten que empezar a pensar o asalariado é que a empresa é do empresario e que obviamente débelle ten que ir a traballar. De feito, non sei cal era o empresario que saíra abertamente a falar dicindo que non estaba mal que a clase obreira sufrira pois outra crisis, porque así empezaba a entender outra vez quen era o que tiña o poder da empresa, vale? O que tiña que simplemente a clase obreira pois é unha clase social que os empresarios pois non respetan absolutamente para nada e os utilizan como se non valesen nada, vale? Como se non foran vidas para... Por lo tanto, o que hai que empezar a pensar é que vivimos nun mundo no que todos somos iguais, a ninguén lle pode faltar de nada e de que temos moitísima sorte de vivir no norte global os que nacemos aquí, vale? E precisamente utilizar este modelo e utilizar esta posición para poder influir na política internacional tamén e poder facilitar moito máis xa non só a nós, vale, a xente que ven de fora con necesidades, senón tamén aos países de fora, empezar a tomar unha serie de políticas que fomenten un estado de bienestar mundial, vale, en vez pois de que a globalización se base sobre todo pois nun sistema capitalista. Por lo tanto, como alternativa pois pode ser, obviamente, non vamos a empezar a crear negocios locais e abandonar pois a xente que se queira quedar nas empresas se é así como queren facelo, vale? Obviamente as empresas necesitan un gran número de empleados, vale, para poder producir a estas escalas as que están producindo, obviamente con este modelo pois veríase gravemente afectado porque obviamente se basa na necesidade, vale, de cada un dos traballadores. Vamos a falar cos traballadores e os que son fijos pois obviamente dependen única e exclusivamente do salario da empresa e os que non, pois o que están facendo é precisamente buscar estabilidade económica que non se consigue senón é pois con un traballo, un contrato fixo pois nunha desas empresas, vale? Que pasa? Que obviamente estás vendendo o teu tempo a unha empresa que obviamente o único que fai é querer sacar beneficio das túas horas de traballo sen pagarte sen pagar o que se merece, vale? Esta é a realidade da clase obreira. O que temos que ter en conta tamén é precisamente que o que hai que facer, pois obviamente o modelo de Karl Marx é un modelo a seguir a hora de querer eliminar estas diferencias de clase, é un modelo que hai que impoñer mediante a política, vale? Porque é un modelo que non se vai poder negociar mediante os sindicatos ou así, vale? Os sindicatos obviamente o que fan é cumplir a lei, pero a lei as escriben os políticos, vale? Por lo tanto, non se vai poder facer máis alá do que a lei permita, vale? Chegar a acordos coa clase traballadora non poden ir máis alá moitas veces do que merecen, vale? E obviamente pensar isto, este modelo é moi... Bueno, este modelo que vamos a presentar, o sea, que eu quero desarrollar no segundo libro como modelo alternativo, como modelo tal, é precisamente eso, vale? Vamos a imaginarnos, pois, para empezar, cumplimos os 18 anos, vale? Os 18 anos, se vivíramos nun país que obviamente respeta a Constitución, pois obviamente poderíamos solicitar unha vivenda pública, vale? Para poder irnos a vivir o tempo que tarde, pero non debería tardar máis dun mes, vale? Se cada un quere ir.
Por suposto, se cumples os 18 anos e estás estudando, pois máis do mesmo, xa sexa pois compartir piso, etcétera, etcétera, había que mirar as posibilidades dentro de cada cousa, vale? Pero obviamente poñer un número de vivenda, vale? Xa non só para xente que obviamente non pode permitilo por culpa deste sistema capitalista que o goberno avala, senón precisamente para tamén a xente que merece, vale? Que cumple a maioría de idade, que quere ir a estudiar fora, que quere ir a traballar a outro sitio e quere permitirse e quere ter unha vivenda, vale? Que obviamente despois quere ter unha pois que vaya máis alá e ten cartos aforrados para poder facelo, eso é de cada quen, vale? Pero o Estado está obligado a proporcionar unha vivenda. Isto sería o ideal, vale? Que pasa? Que igual, pois, ao principio non hai cartos. Tes a vivenda, tes a comida, vale? Obviamente ten que haber un supermercado, vale, que abasteza pois das necesidades básicas a cada un dos cidadáns e despois, obviamente, pois se hai un salario e se quere comprar algo a máis, pois obviamente eso xa vai de cada un, vale, pero o principal é que non lle falte a ninguén de nada, vale. Despois accede ao primeiro traballo, supoñamos pois que obviamente hai traballo local, pois pode meterse a especializarse nunha carpintería, a especializarse pois nunha tenda de costura, a especializarse nun taller, nunha zapatería local, vale? E obviamente pois hai postos disponibles e senón pois pasa unha empresa. Traballando un tempo con este modelo económico, pois obviamente vai se ver repercutido a eliminar esta clase social, unha gran parte do beneficio que se xenere dentro da propia empresa, dentro do propio negocio, vai ir para este rapaz, que pasado un tempo, xa sexan pois 5, 3 anos, dependendo do que queira, vale, obviamente, a máis, pois máis, a menos por menos, pero un tempo traballando aí e aforrando, porque obviamente hai unha solvencia económica, non tes que pagar salario, non tes que pagar comida e podes permitirte ter unha vida social porque vai haber un horario, vale, que te permita ter unha vida social e disfrutar e desarrollar tamén a túa vida laboral dentro dunha realidade, vale? Pois xa sexan o que cada un poida escoller, porque o ideal sería que según as necesidades e a remuneración do posto, cada un poda escoller o número de horas que queira traballar, vale? Se pode haber alguén que queira traballar solo 2 horas e cobrar pois X cartos ao mes porque non lle fai falta máis, pois podería ser así, vale? Ao final, o ter aforrado e poder desarrollar o seu negocio según o ter mirado, explorar as diferentes ideas e leválo a cabo, pois, ao cabo de 4 ou 5 anos. Isto posibilita esa creación de traballo local, vale? Donde esa eliminación das clases, porque obviamente todos están cobrando por igual, e despois, pois, esa creación dos novos postos, vale, que obviamente, pois, cada un pode ter, pois, xa sexa montar o seu propio negocio de carpintería, xa sexa, pois, empezar, pois, nunha fábrica ou empezar a crear, pois, unha pequena empresa que se dedique a fabricar 4 cousas, vale, o que sexa de cada un, e obviamente, pois, cando un ten o seu negocio propio, pois xa vai a verse moito máis remunerado e cando necesite un empleado, pois eso vai se ver tamén, vale? Obviamente vai a ter que corresponder como tal, pero nunca crear esa diferencia de clases que hai, vale? Por lo tanto, unha vez ten o seu negocio propio, pode ter aínda máis, vale? Expectativas, xa non sexa de ampliálo, querer melloralo ao longo do tempo. Eu creo que habría que poñer un límite, vale? Para non chegar a estas capacidades, a esta situación de crear toda esta desigualdade de que unha pequena parte da poboación acumule o gran parte do capital creando así pobreza no dos demais. Eso creo que é o que hai que ter en conta, vale? Que o importante de todo isto é que así creamos un modelo no que os cartos non pertencen a ninguén, non hai unha gran acumulación por parte de uns pouquiños, e o que pasa é que os cartos, vale, están sempre en constante movimento, xenerando así riqueza en vez de crear pobreza nas clases, vale? Eliminando xa non só ao problema de clases, vale? Senón xenerando riqueza a hora de movelo, vale? Porque obviamente pois xa non vamos a movelo para tal, senón para crear unha explotación agrícola para ter pois plantado non sei canto, etcétera, etcétera, vale? Despois, pois obviamente ter en conta algúns factores, vale? Como por exemplo o modelo
de granxas, o sea, o modelo o sea, o sistema industrial é tan descabellado, vale? O sistema industrial, o sistema capitalista é tan descabellado que unha das cousas que fai tamén é poñer a vida dos demais a propia explotación, vale? Podemos ver, o sea, ao servizo de estes cargos, vale? Deste poder ficticio que lle damos o diñeiro ao sistema económico. Hasta tal punto que o que ven sendo a alimentación, o tema de macrogranxas e así, traballan a pérdidas, vale? Traballar a pérdidas quere dicir, se vai producir unha gran parte de alimento, vale? Un gran alimento, vale? Unha gran cantidad de alimento, precisamente tendo en conta que vai haber pérdidas, vale? Que se vai a estropear, que vai a caducar, que non o vai comprar ninguén, pero ten que estar todos os postos surtidos de estes produtos precisamente para que non falte. Que pasa? Os precios van a estar inflados para poder o sea, estás pagando o desperdicio, vale? Ti cando compras un produto non estás pagando solo por ese produto, sino que estás pagando un prezo para que a empresa saque beneficio dos produtos que non vende, vale? E de que vai ter que tirar, porque obviamente se vai ter que tirar, a empresa vai perder cartos. Por lo tanto, o que fai é o costo do alimento que ti compras leva un sobrecosto precisamente para equilibrar esa pérdida, vale? E que sempre gañe a empresa. Este é un modelo totalmente destructivo e o que fai é precisamente hacinar en pequenos lugares a unha gran cantidade de animales que viven en condicións deplorables, xeneran aínda por riba un entorno totalmente tóxico onde o aire é pútrido, vale? Precisamente pon a vida dos animais ao servicio dun sistema económico totalmente descabellado, vale? Porque podemos ver xa non son as condicións nas que traballan, senón os tratos que levan do persoal que traballa ali. Por eso que non vale calquera tampouco para traballar nese tipo de sitios. Que pasa? O modelo de solucionar todo isto é precisamente que este tipo de lugares, este tipo de alimentos, vale? Como pode ser unha explotación agrícola que ten, pois, non sei cantas hectáreas plantadas, etcétera, etcétera, debería collela, na miña opinión, pois, o propio Estado, vale? O propio Estado crear, pois, certos supermercados, certos sitios onde ten que prover obrigatoriamente a súa poboación de alimentos, vale? Para que non lle falte nunca. Isto non debe estar nunca en poder do poder adquisitivo de cada un, nin no sistema capitalista. Pois obviamente o Estado debería comprar directamente os gandeiros, eliminando o intermediario, eliminando os beneficios, vale? Que se queren sacar polo medio, pois tanto os supermercados como os intermediarios que lle venden a supermercados, etcétera, etcétera, eliminando así, pois, toda esa riqueza a xente que o produce, a xente do campo, vale? Por lo tanto, meter directamente o Estado neste tipo de temas, eliminas unha gran cantidade de xente que se leva mordidas polo medio, unha gran cantidade de mordidas que precisamente son empresas que se sustentan e teñen miles de millóns de beneficios ao ano e sustentanse precisamente por esas mordidas, por comprarle a fulanito e venderle a menganito, eles levan unha gran cantidade de diñeiro, vale? Despois, menganito, cando o vende no seu supermercado, leva outra mordida polo medio tamén, vale? Entonces o que perde aquí é o propio agricultor, que é o que está pagando. Por tanto, o Estado adquirir unha gran cantidade deste alimento porque ten que alimentar a todos os seus cidadáns, o que pasa é precisamente eso, vale? Que o gandeiro empeza a ter moito máis beneficio. E así con todo, vale? Con todo que se sabe de produtos básicos, pois obviamente será así. Que pasa? Que nós, cando creamos un sistema económico local, o que facemos é eliminar moitas veces o intermediario. Sobre todo se empezamos a crearnos a propia materia prima, vale? Se hai, pois, unha tenda que queira vender roupa, que queira arreglala, que necesite certas, pois ter unha pequena fábrica, vale? Que local, que abasteza de telas, de textiles a zona, e obviamente queda no propio chisme, o sea, na propia zona, movendo os cartos pola propia zona, vale? E sen depender pois destas grandes empresas multinacionais que obviamente o que se dedican é precisamente a eso, vale? Moitas veces a levar mordidas polo medio, ti estás comprando un intermediario que leva unha mordida e despois acabas comprando o produto con outra mordida máis e ao final o que produce a tela é unha minoría, vale?
Se trata precisamente de eliminar esa creación masiva, ¿vale? Esa producción masiva, precisamente para eliminar esa sobreconstrucción, esa sobrefabricación de cousas, vale? Un dos principais problemas é que se crea moitísimo plástico tamén sen saber se se vai vender, e obviamente isto acarrea un problema, porque todo eso acaba no noso entorno, vale? Miraba eu hai anos un documental que decía que o primer plástico que se creou no planeta sigue na faz da Terra porque non se descompón, vale? Por lo tanto, un modelo, vale, que teña absolutamente en conta todo isto, e que obviamente pois elimine esas desigualdades de clase. Isto só é posible empezalo dende o goberno, vale? Dende o goberno, dende as institucións, porque obviamente o que fai falta son moitas axudas por parte das institucións para que a xente non se vexa tan afogada a hora de ter que emprender o seu propio negocio, sobre todo polos sobrecostos que está cobrando o propio Estado encima do propio autónomo, vale? Por lo tanto, o que hai que facer é soltar e deixar de cobrarlle tanto, vale, a estes pequenos autónomos, a estes pequenos empresarios, e empezar a cobrarlle os que de verdade están xenerando todos estos millóns de beneficios ao ano, que obviamente eso é parte da ciudadanía. Por lo tanto, non estás quitándolle os cartos á propia empresa, estás quitándollos o traballador, vale, a clase porque obviamente este sobrecusto de cartos que teñen que amontonan uns poucos solo é o produto e o beneficio do traballo de tantas persoas, vale? Por lo tanto, podemos ver como o propio sistema acaba explotando xa non só as vidas dos animais, poñéndoas a disposición nun negocio a pérdidas, vale? No que obviamente se xenera moitísimo máis do que se vai consumir e que todo isto vai se ter que tirar nun negocio, o sea, na explotación dos recursos que obviamente destrúe, desabastece por completo o propio planeta. Podemos miralo que cada vez, a min esta semana me marcaba aquí abaixo nas alertas de Windows que íanse marcar batir récords de temperatura, vale? Por lo tanto, este tipo de cousas simplemente presentan que nos deixamos enganar, fixeron unha transición tendo en conta unha pequena parte da sociedade para sentarse en riba destas grandes, vale? Por lo tanto, o sistema industrial o que fixo foi impoñer moito máis esta desigualdade, vale? É verdade, pois, que obviamente non queren presentar o propio sistema industrial como o problema de todo, pero sí que é verdade así, vale? Porque esta gran produción en masa de todos estes produtos e de todo isto que nos coñecemos, podemos ver nesa fábrica de coches que nos presentaban no vídeo, canta xente había traballando e precisamente quenes eran, podríamos mirar que moi poucas, unha gran cúpula, vale? Unha pequena cúpula de xente que conforma esa empresa e eran os que iban a recibir o gran parte dos beneficios deses coches, vale? Mentras que a clase obreira é a que ten que estar doblando a espalda, colocando, formando todo eso, vale? Por lo tanto, non é xusto. Precisamente se crea esta gran desigualdade, vale? Hai que empezar a repensar todas estas cousas e obviamente cando se tomou en conta este modelo capitalista os Estados Unidos pois acabou tomando a dianteira, o único que fixeron foi seguir o xogo e que non houbera, ninguén que pensara por sí mismo, vale? Simplemente lle seguiron o xogo a Estados Unidos, seguiron o xogo ao sistema capitalista, ao sistema empresarial. Por qué? Pois porque obviamente o empresario xa non fala co empleado, xa non fala cos seus traballadores, a empresa, para negociar condicións, fala cos políticos, vale? Coa clase política que obviamente soltalle cartos por detrás, que se portas giratorias, que se non sei que se non sei canto, e ao final o que acaba pasando é precisamente eso, vale? Que o que acaba pasando é que se crea esa desigualdade, que fan os tratos por riba nosa, vale? E obviamente habendo pois cargos polo medio. Quenes se van beneficiar? Pois obviamente a clase política que se pode subir o salario e todo o que lle dé a gana, e que ainda por riba ainda reciben sobres por detrás, vale? Esa é a gran vergoña de todo isto. E a clase traballadora, pois obviamente, pois non ten nin voz nin voto. E podemos ver como o Ministerio de Traballo, cando quere tomar unha serie de decisións, tense que reunir coa patronal. E que pasa coa clase traballadora? Cando se reúne coa clase traballadora? Cando fala a clase traballadora coa patronal para exixirlle o que merece? Pois nunca, vale?
non hai ese intermedio, non se ten en conta a opinión da clase traballadora. O sindicato único que fai, o único que pode facer é intentar negociar entre o político e a empresa e o que quere facer. E moitas veces nin sequera a empresa quere seguir as normas que se impoñen, vale? Como aquén, pois que non se dan conta de todos os beneficios que están levando a cabo, que cobran, o único que queren é mirar máis beneficios e non queren que repercuta na clase obreira. Esa é a gran realidade, o gran egoísmo e o que fundamenta, vale, a época industrial e esta época industrial que seguimos vivindo, vale, a día de hoxe, na segunda época. Por lo tanto, habría que empezar a cambiarlo. Karl Marx, o que iba a dicir, precisamente presentaba un problema, unha solución que intentaba eliminar esa diferencia de clases, vale? Pero obviamente non chegou a cuadrar, de feito, toda a violencia epistémica e toda a violencia que cultural educativa que se exerceu contra a clase obreira se trataba precisamente de intentar eliminar a toda costa que a clase obreira aceptase este tipo de discurso, cando obviamente era o que máis lle beneficiaba. Por lo tanto, sempre se aproveitaron da clase obreira, que ao final a tratan como se fora un rebaño, como se non tivese inteligencia, pero que se aproveitan do seu corpo para seguir levantando o modelo industrial, vale? Para min foi un dos primeiros problemas. Eu, por exemplo, concibo un mundo sen o modelo industrial, sen esta produción en masa que explote a todo o que pilla polo medio, vale? Independientemente de que nos igualemos o modelo igualemos pois os salarios, por así decirlo, ou que se beneficie, que non haya tanta desigualdade de clases, vale, nunha empresa. Eso non quere dicir pois que esa empresa necesite unha explotación masiva de recursos para poder levar a cabo as súas ventas, vale? Ese ritmo de explotación. Por eso que o que presenta o modelo industrial é algo antinatural de por sí e que aparte traballa a un nivel que destrúe o noso entorno alá por donde vai, vale? E que obviamente destrúe tamén pois a capacidade de, ahora mismo, tal como está estipulada, a capacidade de que cada un desarrolle o seu modelo de vida e, por suposto, a capacidade de que cada un sexa feliz, porque non se pode ser feliz nun traballo que é monótono, que obviamente non queres, vale? Ao final é un tercio da túa vida ao longo de toda unha semana que ti pasas metido nun sitio. É moi importante pois que ese tempo este invertido en algo que nos gusta a todos, vale? Que nos gusta personalmente a cada precisamente de eso se trata, vale? De eliminar esa diferencia de clases. Esa diferencia de clases elimínase precisamente coa política, vale? Coa política e con políticas de esquerda. Como digo, pois unha das grandes violencias que se xenerou contra a clase obreira foi precisamente intentar que non comprase este marco comunista, vale? Porque obviamente beneficia moitísimo a clase obreira e os que non están interesados son precisamente a dereita, vale? A dereita, as empresas, as clases empresariales e obviamente os grandes capitais acumulados nun pequeno reducido número de persoas. E isto é precisamente o que deriva o anticapitalismo. Por lo tanto, o anticapitalismo é o camiño, vale? Pero despois, dentro do anticapitalismo, eu penso que un gran enemigo xa non solo para as clases, vale? Porque obviamente xenera unha clase traballadora explotada, e tamén a industria, vale? É a industria, porque xa non solo eso, senón o propio planeta non dá, vale? Non ten recursos suficientes para abastecer toda esta maquinaria industrial de producción, vale? Xa sexa pois coltán, xa sexa o petróleo, xa sexa o que sexa. Podemos mirar a cantidade de guerras que se levan a cabo polo petróleo. Estados Unidos sigue metido nesta gran guerra polo petróleo, sobre todo pois capitaneado, vale, por este gran estafador, vale, este gran capitalista, que obviamente ten unha mentalidade e o único que fai é demostrarnos hacia onde temos que encamiñarnos, e o único que mostra é o camiño que non hai que seguir, vale? Sobre todo tendo en conta que non lles importa os xenocidios que leven a cabo, as mortes que se leven a cabo, con tal de beneficiarse, porque pode ser o petróleo polo que o fixo en Venezuela, pode ser o que sexa polo que o vai facer en Cuba, pode ser o petróleo tamén polo que o fixo en Irán, pero cando é de Sudán, por exemplo, é por o ouro.
Por lo tanto, sempre hai, polo medio, unha serie de condicións, non importa as vidas que se den por diante, o único que importa son estes cartos, esta produción en masa, o modelo industrial e o beneficio de uns poucos, vale? Por lo tanto, para min o modelo industrial sobra, o modelo industrial xenera pobreza, hai que tirar máis polo negocio local e ir deixando que paulatinamente vaya desaparecendo a industria, vale? En modelos como a fabricación de coches e así, hai que buscar alternativas, vale? Pero obviamente non, ou se empeza a equilibrar, pero é que non é vida, vale? Ou automatizalo, vale? Automatizalo e basar, sobre todo, a gran cantidade do traballo no negocio local, que se busquen a vida, porque precisamente estamos o problema de defender o sistema tal como é agora é precisamente que a automoción tal como é o que está buscando, o que está traballando en automatización total dos sistemas productivos. Por lo tanto, eles están buscando abaratar a medida cada vez máis os custos, vale, de produción, eliminando a clase obreira totalmente, metendo robots polo medio, vale? E eso obviamente é pan para hoxe e fame para mañá, vale? Por lo tanto, hai que empezar a pensar en alternativas, vale? En alternativas que obviamente miren pola vida da xente e eliminen as desigualdades. Se non seguimos como vai estar, vai chegar un momento que non vai facer falta a man de obra, por así decirlo, o traballo da clase traballadora, e o que vamos facer vai ser darnos unha paga que non nos vai chegar para nada, non vai haber ninguén que medie polo medio para que hai unha vivenda digna para cada un, desde logo vai estar totalmente descompensado. Podemos mirar como isto cada vez vai chegando a máis, porque existe cada vez máis brecha, vale, salarial en todo isto. Por lo tanto, o sistema industrial lo único que fai é explotar e destrozar a todo aquelo, buscar en todos os recursos da maneira que faga falta, incluídas as vidas animais, sen importarlle pois absolutamente nada, vale? Hasta tal punto. Vamos a poñer, por exemplo, un exemplo do que é a industria da moda, a industria dos cosméticos, vale? A industria da belleza, o que fai tamén é, independientemente de como este a saúde mental das persoas, vale? O que fai é precisamente colocar a saúde mental das persoas e aproveitarse dela e exprimila, vale? As inseguridades, etcétera, etcétera. Vamos a ver un vídeo ahora de hasta onde é capaz de chegar a época capitalista, a época industrial, para explotar, vale? Un modelo que é rentable e que dá cartos, porque solo é explotalo por eso, polo simple feito de que dé cartos e de crear aínda máis desigualdade, vale? Vamos a ver. ¿Ha muerto el body positive? Igual no ha muerto, igual lo han sepultado bajo una avalancha de fármacos, algoritmos y viejos mandatos con packaging nuevo. Durante un tiempo pareció que las mujeres podíamos salir del régimen de la culpa corporal, que nuestro valor no dependía de ser bellas, delgadas ni permanentemente deseables. Y precisamente por eso había que corregirlo. Naomi Wolf lo explicó hace décadas. Cada vez que el feminismo avanza, el patriarcado contraataca. Y si además puede monetizar el retroceso, mejor todavía. La era Ozempic ha reactivado una lógica muy conocida. La delgadez ya no se vende solo como un ideal estético, sino como disciplina, estatus y superioridad moral. Ya no es solo verte bien, es transmitir autocontrol, éxito y orden. Influencers que fueron emblema del body positive adelgazan de repente. Regresa el cuerpo fino, blanco y contenido. En definitiva, mujeres ocupando cada vez menos espacio. Y alrededor de ese ideal crecen comunidades enteras que venden la delgadez como si fuera empoderamiento. Pero no es libertad, es mercado. Es una industria multimillonaria convirtiendo la inseguridad en modelo de negocio. ¡Qué raro! Da igual que muchos de estos fármacos se presenten como milagros estéticos cuando en realidad fueron desarrollados para tratar la diabetes. Da igual que sigan existiendo preguntas abiertas sobre sus efectos a largo plazo. Da igual incluso que sus efectos secundarios puedan ser frecuentes y duros para muchas personas. I had a seizure and they were holding me down. I was terrified. I mean, I was just like, this so wasn't worth it. Like, what am I doing to my body? Like, why did I feel like I needed to do this? Porque cuando regresa el mandato de la delgadez, la salud casi nunca es la prioridad. La salud es la coartada. Sé que está mal, no me funen, pero acabo de ir a la farmacia a preguntar si tenían Ozempic. Y me han dicho que había desabastecimiento en toda España. Yo pensaba que era la única loca que quería recurrir a algo poco sano. No lo iba a hacer, solo era curiosidad, ¿vale? Pero joder, tío, os habéis adelantado. La pregunta no es si el body positive ha muerto.
La pregunta es, ¿cuánto tarda el capitalismo patriarcal en absorber cualquier discurso de liberación, vaciarlo de contenido y devolvérnoslo convertido en tendencia? Porque al final esto nunca fue solo una cuestión de cuerpos, era y sigue siendo una cuestión de control. Esto tamén é industria, vale? Isto é industria tamén. Isto é un sistema para explotar unha serie de recursos, neste caso, pois, a delgadez extrema, vale? A inseguridade das persoas, a modo de que se neren tamén beneficios. Por lo tanto, a industria xa non só explota os recursos físicos, vale? Do noso planeta, os recursos físicos alimentarios, unha serie de recursos físicos, senón que o que explota tamén é as nosas inseguridades, o noso bienestar, vale, personal, precisamente para poñelo a disposición do sistema económico. Hai que pensar, vale, que este modelo, tal como o presentamos aquí, que é a cruda realidade, eu sempre digo, a pastilla roja, vale, a pastilla vermella, a presentamos aquí, non ben explicado así, vale, non nas diferentes campañas publicitarias, cando o que non se dá conta, bueno, moitos creadores de contido pensan pois que están tendo éxito porque moitas veces pois veñen unha serie de empresas e empezan a darlle produtos, empezan a darlle cartos, precisamente porque teñen esa aglomeración de seguidores, vale? Pero o verdadeiro éxito en todo isto, o que están, bueno, eles o que están facendo é simplemente ser partidarios de que o propio sistema industrial, o propio sistema capitalista, a propia explotación laboral, a diferencia de clases, siga promocionándose, vale? O que fan é precisamente pois promocionar a alguén que se coloque por riba de toda esta clase, vale? Que non teña que ir a traballar, porque obviamente lle van pagar simplemente porque capta a atención de moita xente e obviamente pois pode esparcir moita publicidade a moitísima máis xente, de maneira que é aí onde traballa a propia publicidade, o propio sistema capitalista, o propio sistema industrial, vale? Tal. Por lo tanto, o que fan é promocionala, vale? A colocan por riba da clase obreira, por así decirlo, e a clase obreira o que acaba facendo é mirando este tipo de publicidades e ao final acaban comprando isto, vale? Este sistema consumista que se basa precisamente neses cartos da gran maioría, pero que a gran maioría ten unha pequena cantidade de cartos en comparación con o resto, vale? Pero que hai moitos negocios, moitas industrias que se basan precisamente en levarse esta cantidade de cartos que teñen que compón a clase as pequenas clases, vale? Que pasa? Non sei, cando vamos a ir a comprar pois non sei, un cosmético ou cando, si, un cosmético, pois vamos a poñelo así, por decirlo así, ou cando vamos a ir a comprar calquer cosa te van dicir, estás vivindo nun mundo no que os teus cartos eres clase obreira, non se te están pagando como tiñas que estar remunerado, porque obviamente estás producindo moitos máis cartos dos que estás a xenerar, dos que estás a recibir da empresa. Eses poucos cartos vanse aproveitar para distraerte e pensar que obviamente tes que vivir así a túa vida, conformándote, non loitando, tal. Non te van a presentar así a realidade cando vas a comprar un produto, te van a vender ese produto como que é moi bo e te van a explicar precisamente todos os beneficios que ten comprar ese produto, vale? O que non van a facer é presentarte a realidade tal como é que podes comprar ese produto, pero o que tens que facer é mentalizarte de que hai que cambiar as cousas dende o sistema, vale? Que hai que cambiar o sistema dende as institucións e que os empresarios teñen que deixar de falar pois cos políticos para seguir mantendo sempre esta clase social traballadora na que eles se sentan, vale? Porque obviamente é moi cómodo, pois tanto pro Partido Popular, pro Vox, pro PSOE e todos estes que cobran miles de euros ao mes, pois ir a sentarse nun sillón, discutir, botarlle as culpas a calqueira cando hai canta xente que se levantou ás 5 da mañá precisamente para ir ao seu posto de traballo e poñer o seu corpo a disposición, para que despois ter que pagar aínda máis impostos en comparación coas clases altas, que obviamente non teñan as suficientes beneficios e que non se poña a súa disposición destas a disposición da clase traballadora a posibilidade de montar o seu propio negocio, de non depender de un patrón, de obviamente levar a cabo os seus proxectos de vida, vale? Non é o mesmo que alguén teña que ir a unha empresa obligado todos
os días a traballar a que alguén este traballando no seu propio negocio e xenerando os seus propios beneficios e todo o que fai o fai para o seu propio beneficio, vale? É moi difícil pois englobar, vale, buscar pois todas esas formas na que o modelo capitalista industrial se aproveita de todo, vale, de todo, vai explotalo todo dunha maneira antinatural, porque o propio sistema capitalista, o propio sistema industrial non ten alma, vale, podemos ver que son unhas máquinas que simplemente funcionan con combustible, con inercia, co que sexa, vale, con electricidade, son unhas máquinas que o que fan están feitas para traballar, para producir, vale, pero os que teñen que poñer a producirlo son elas, pero elas non teñen a capacidade de dicir, mira, estou tendo en conta pois o nivel de produción que deberíamos ter para respetar os recursos e a contaminación que enviamos ao medio ambiente e non poderíamos producir máis desto porque senón representa un grave peligro a largo plazo para o noso planeta. As máquinas non che van a dicir eso o teñen que facer os empresarios, pero como as máquinas non din e as máquinas só xeneran cartos, o que pasa aquí é precisamente que o que se busca é xenerar cartos única e exclusivamente sen mirar polo medio o que te leves por diante, vale? A deforestación dos bosques, a desertificación do planeta, vale? Este é un punto moi grave, creo que o miramos no especial do cambio climático, todo este dano que estamos generando, non só a xente, non só o sur global, estamos priorizando cartos ás vidas, vale? E non só eso, senón que estamos dándolle máis valor ás vidas do norte global que o do sur, a non involucrarnos coas loitas coa loita contra a desigualdade e contra a fame do sur global, vale? Vale máis a vida do norte global que a do sur global por haber nacido nun sitio no que ten máis posibilidades ou menos posibilidades? Non valen máis, vale? Valen exactamente o mesmo, e a cor da pel non distingue non sei, a calidade da persoa, que o que entendo eu que queren descalificar os fascistas, vale? O nazismo do siglo XXI que se ven a disfrazar de xudíos neste caso. Nada, repensalo ben, vale? O modelo que presentamos aquí é un non só anticapitalista, senón antiindustrial, vale? O modelo antiindustrial plantea unha calidade de vida moito mellor, precisamente o que fai é quitar ese beneficio que teñen os grandes empresarios, os que conforman e aglomeran a gran parte dos postos de traballo, os que aglomeran a gran parte dos como se di? Dos salarios da xente traballadora, vale? Porque obviamente a xente traballadora traballa para empresas que ao final eses cartos. E podemos mirar na segunda revolución industrial do vídeo como mostraba esa trampa que facían o propio sistema industrial e os bancos, que xeneraba a industria dos bancos, vale? Que é precisamente que a empresa paga os cartos ao empleado, o empleado os garda no banco e o banco volve a redistribuir a empresa facendo un ciclo sen fin, vale? Donde aí o único que non se ve repercutido, non se ve beneficiado é a clase obreira, vale? Pensar que a clase obreira pois que está remunerada en función ao traballo que desempeña, esa é a gran mentira que vendeu ou que leva vendendo o sistema industrial durante todo este tempo, vale? Como explicaba ben a Viole Alonso, non pode ser, vale, que unha pequena parte da poboación este cuestionando ou este condicionando a calidade de vida da gran parte da poboación, vale? E nada, eu penso que queda todo bendito, eu creo que o deixei ben explicado e que o desarrollei, creo que me quedou bastante ben desarrollado, vale? O que quería decir, probablemente se encontro calquer outro motivo podemos facer un segundo capítulo da industria, pero creo que vai ir dedicada ao do próximo domingo sobre todo o problema de Medio Oriente, vale? Vamos a analizar pois o problema de Medio Oriente, aparte sacaron un capítulo a semana pasada de Spanish Revolution, que é un especial sobre como empezou todo o conflicto, polo tanto podemos facer un capítulo pois tendo en conta moita máis información sobre o problema de Gaza, sobre o problema de Sudán e todo isto, vale? Como obviamente importa moi pouco, pero obviamente con este capítulo o que facemos é presentar cal é o principal, a ferramenta que ten o capitalismo para seguir facendo o que fai, vale? A ferramenta que ten, por así decirlo, a ferramenta pois dun fontaneiro poden ser as súas chaves, pode ser tal, a ferramenta da clase obreira é o seu corpo, vale? Por o que lle pagan, por poñer o seu corpo,
e a ferramenta do capitalismo é precisamente a industria, vale? Este sistema industrial, este sistema de explotación total, vale? Que destrue todo o seu paso. Por lo tanto, non é un sistema viable, non é un sistema que sexa viable a 100 anos no modelo no que está, a 100 anos non, pero poñamos a outros 2000 anos no sistema ou na situación coa que está, porque obviamente vai haber uns cambios climáticos que non van a permitir que sigamos vivindo como estamos vivindo, vale, nas condicións. Por lo tanto, vai haber unha serie de cambios climáticos. E se está falando da desertificación do planeta. E se está falando precisamente que a desertificación do planeta o que está producindo é precisamente un empeoramento do chan e unha disminución do terreno como se di? Cultivable, vale? Aparte de que o chan ten, según se di, pois ten unha serie de ciclos, vale? Aparte polo cambio climático e o tratamento que estamos facendo ao chan, hai que empezar a adoptar unha serie de medidas porque, según dicían, vale, era un título, o sea, era un titular que pretendía movilizar, que pretende plantexar a realidade do que estábamos mirando, pero non lle dan máis de 60 anos, 70 anos a ese ciclo, vale, de cultivable do chan ao longo de 60 anos, vale, por lo tanto din que quedan aproximadamente 60, 70 cosechas, vale, exagerándolo a un nivel, pero quen dixo ese titular non presentou fontes, non presentou estudios. Era unha asociación que precisamente se dedicaba á agricultura, a velar pola agricultura, vale? Por lo tanto, non é nada menos, senón que o que hai que facer é empezar pois a buscar modelos de preservar o chan, de tomar medidas, porque senón, obviamente, non é como vamos a sobrevivir se eliminamos a nosa fonte de alimentos máis importante, que ven sendo a agricultura, vale? E isto precisamente o que o está facendo é destruílo o sistema industrial. Por lo tanto, hai que saber moi ben de lado de que nos poñemos, vale? E nada, vamos a deixalo por aquí. Para a semana que ven seguramente fagamos un especial sobre Palestina, sobre Sudán, sobre o Medio Oriente, vale? Nos vamos a basar un poquinho máis en darlle visibilidade, porque obviamente como presentaba o vídeo que nos amosaban do tipo na playa, o sea, da persoa na playa coa bandeira palestina, que pretende facer pois que as clases que nós que vivimos no norte global pois pensemos un pouquiño máis, vale, no sur global. Se trata precisamente deso. Onte sacaban unha imaxe que dicían: algunha vez que has preguntado como deixaron que sucedera o holocausto? Pois mira ao teu alrededor e foi xusto así, vale? Con obviamente a gran parte da sociedade, da poboación mundial, pois en involucrarse directa e activamente na loita contra estes xenocidios, vale? E obviamente estamos a vivir o holocausto, vale? No seu máximo, outra vez, eles queren vendelo do que sexa, vale? Pero xa perderon calquer tipo de razón. Obviamente agora a lei xa podería xuzgalos e aí é onde perden pois calquer tipo de acto que quixeran levar a cabo, vale? Perderon calquer tipo de humanidade que queiran intentar demostrar ou avalar, vale? E nada, o deixamos aquí e mañán seguimos coas noticias, vale? Que pase un bo domingo e aproveitade porque fai un calor tremendo. Bueno, chao.